mundo ten dereito a atopar o seu amor. O meu é ese bocata de José Luis, que ten unha pintaza, pero hai veces que non é doado atopalo, non é doado coñecer o noso amor verdadeiro, por iso están as aplicacións de citas como Tinder para darnos un empurrón á hora de atopalo. Bueno, pois así como nós temos dereito a namorarnos, tamén o teñen os tractores. Preséntolles Agrolistic, é unha aplicación, unha especie de Tinder para os tractores. O que fai é conectar a propietarios de fincas con profesionais do sector, con tractoristas, para facer un servizo, como por exemplo, rozar a herba. Imos ver en que consiste esa aplicación e ver se xa houve algún match. Este tractor é todo potencia. Sempre listo para cando se precisa. Busca unha leira que necesite do seu servizo. E aquí, unha finca de Sanxenxo leva tempo sen coidados, pero sabe ben cando se fai un traballo en condicións. Hoxe coñécense grazas a unha app galega que está revolucionando o agro, Agrolistic. Vinimos miña muller y yo a vivir aquí y compramos esta tierra, que son unos 400 metros, hay que podarla. Y claro, estuve intentándome informar y tal, y ahora he descubierto lo de la aplicación Agrolistic. Tamén atopei tamén fai pouco esta aplicación e vin que era unha boa oportunidade. Estoy buscando un tractorista que me ayude a podar la tierra porque yo no tengo medios. Eu son Felipe e levo 5 aninhos no negocio. Hoy he quedado con el presupuesto que le dije, oye, ven pa aquí. Pois hoxe quedei con un veciño, Iker, que pediume para mirar a súa terra e para traballala. Va a venir con el tractor y pues eso, desbrozar. O meu intentaré facer o mellor posible. Felipe, que es moi riquiño. Hai moitísimas solicitudes. E a verdade que non dou abasto. Moi boa, Sergio. Iso que estás aquí con Agrolistic, non? Sí, estou aquí navegando un poquinho a ver que hai. Só tes que mirar aquí un pouco alrededor o abandono das fincas, pois que hai unha necesidade tangible. Mais ou menos para 3 semanas que está ahora mismo disponible. Xa temos máis de 3.000 descargas, máis ou menos uns 400 son tractoristas. O único dato importante é a referencia catastral, ese necesario para que se vexa no mapa que tipo de finca é, extensión, etcétera, etcétera. O vas a Google Store, pos Agrolistic, acabado en K. É gratuita? É gratuita, faz o rexistro, o dato imprescindible é o email para verificalo, creas o teu perfil e despois, se eres un demandante, pois creas a solicitude dese traballo, se eres un tractorista, pois podes navegar por todas as solicitudes que hai. Pois imos ver como lles foi aquí o encontro dos nosos amigos de Iker e Felipe, pareceche? Perfecto. Vamos logo. Iker, que che pareceu o servizo que che ofreceu aquí Felipe? Bien, bien. Moi ben, Felipe. Moi ben. E Felipe, que? A finca era difícil de traballar ou como era? Non, moi fácil. A verdade, moi fácil. É un placer tamén conocer a Iker. Así que te va a poner 5 estrellitas, ¿eh? Hai match aquí. Moi match.